Hai empresas que nacen dunha idea. A nosa naceu dunha familia, en Galicia. En 1980 comezamos como asesoría laboral. Hoxe, somos un grupo con máis de 70 profesionais, máis de 2000 clientes e unha vocación intacta, acompañar as persoas, empresas e emprendedores. As novas xeracións asumimos o reto, conservar a esencia pero transformar o modelo. Porque o noso sector, aínda sendo tradicional, ten todo o necesario para innovar dende aquí, sen esperar a que veñan de fora. Ofrecemos servizos integrais e de vanguarda, asesoría laboral, fiscal, contable e xurídica, tramitación de axudas e subvencións, marketing e transformación digital, xestión de riscos, formación e asesoramento financiero. Todo nun só lugar, todo desde Galicia. Porque non só crecemos nós, axudamos a crecer os demais. Creamos emprego, fixamos talento e lideramos con valores, igualdade, conciliación e compromiso social. E porque cremos nas persoas, cremos na diversidade de idades, de ideas, de camiños, e traballamos para ser un equipo con alma común, organizando encontros, compartindo tempo, construindo confianza máis alá da oficina. Porque non só asesoramos, tamén achegamos coñecemento á comunidade, con formacións, foros e eventos solidarios. Compartimos valor, creamos rede, de aquí para aquí. Fixera non é só unha empresa, é un xeito de facer empresa, en Galicia, con raíces, con relevo, con futuro.